Augusto, profesor na Universidade de A Coruña. Bueno, el fixo estudios de Filosofía e Teoloxía no Instituto Teolóxico Compostelán e doutorouse na Universidade Pontificia de Salamanca. Na actualidade, como dixen, dá clases na Universidade de A Coruña, ademais é columnista na Voz de Galicia e tamén escribe no Progreso, A Rexión, o Correo Galego e en revistas como Grial ou mesmamente Terra e Tempo. Tamén é director da revista Irimia, ou foi director, corríxime, da revista Irimia, e tamén membro da redacción da revista Encrucillada. Ten publicado diversos libros, fai estudios desde tamén diversos aspectos. Os libros así a destacar, pois temos entre eles a xeración Nós, Galeguismo e Religión, publicado no 1988. Hai outro que se titula Do teu verdor cinguido, e por último, Contra o síndrome de non hai alternativa, publicado no ano 2005. Sin máis, deixo vos co compañeiro Victorino. Pois boas tardes. Na súa orixe, este relatorio pois tiña como tema pristiliano no pensamento e na literatura galega, pero ao remate pois centrouse na xeración Nós, pois por dúas razóns. En primeiro lugar, porque é a que máis coñezo eu, e tamén porque as posturas que hoxe intentamos recuperar sobre de Pristiliano pareceme que teñen moito que ver particularmente cos homes de Nós, e seguramente non por casualidade, pois no cartaz do simposio ven unha cita dun dos seus persoeiros máis castelán. Pero, de todas maneiras, quero achegarme primeiro, ainda que só sexa sumariamente, ao seu eco na cultura galega anterior, o que resulta imprescindible para coñecer a postura dos homes de Nós. O profesor López Pereira esta mañá pois xa me fixo casi todo este traballo previo, e sin embargo quero volver a salientar. Para min foi moi iluminador tamén a lectura do seu libro sobre o primeiro despertar cultural de Galicia, porque falar de Pristiliano, cualificado como un dos teólogos máis xeniais da historia da teoloxía, e non eu, senón andamos a abrir. Temos dos. Sí, vale, perfecto. Sino que esta afirmación, que pode resultar demasiado rotunda, é nada menos que do Padre Orbe, un dos patrólogos, dos especialistas na teoloxía destes primeiros séculos da Iglesia, un dos especialistas realmente máis reputados e unha das voces máis autorizadas. E di el, literalmente, que a teoloxía de Pristiliano é a máis difícil de Occidente. Quizás estes dos aspectos compre telos en contra. Por unha parte, esta afirmación sobre a súa teoloxía, no que non vou a entrar, e esa outra liña que sintetiza pois Pepe Chao, como nos recordou onte, precisamente na dimensión social. Pristiliano profeta contra o poder, e ambas cousas, sobre todo esta última, van ter a súa repercusión, o seu eco, ou quizás as súas afirmacións fundamentais nos homes de Nós. Falar de Pristiliano, decía, é falar das orixes do pensamento relixioso e quizás da cultura galega no século IV. Esta tese do profesor López Pereira a mí me resulta especialmente importante, e por iso gústame recordalo. Como se sabe, este movimento intelectual, tamén espiritual, no mellor sentido da palabra. O espírito que fala, cando falamos de pensamento espiritual, falamos da profundidade do ser humano.
cando falamos dunha realidade espiritual, dunha persoa incluso mística, non estamos falando necesariamente dunha experiencia pois religiosa e moito menos circunscrita a unha religión, sino que é intentar entrar na profundidade na realidade, nese espesor da realidade que é o oposto a andar completamente, quedarse na tona. Pois, sen dúbida, este movimento cultural e espiritual foi o que, de alguma maneira, foi impulsor pristiliano a partir do século IV. Escoitamos esta mañán falar de Xeria, primeira escritora galega, dos dous habitos de Braga, que foron acusados de herexía e, sin embargo, pois loitaron contra o pristilianismo, de Baquiario, de Idacio, pois tamén aos que amamos de alguna maneira pristiliano, pois citar a un home para nós tan importante, pero que di que o pristilianismo é unha sed tan perniciosa e blasfemísima, pois nos rechina un poquinho nos oídos, pero sen dúbida Idacio e Paulo Orosio, que non vou entrar na polémica, esta mañá xa se falou abondo, non? Pero tamén pois nas ideas que un ten, non son especialista no tema, pois andou nos primeiros anos pouco facendo as beiras ou tocado pola doutrina pristilianista, posiblemente, como comentaba López Ferreira, porque realmente era o pensamento religioso de categoría que había aquí, non? Pois parece que non estaba moi seguro e foi pedirlle axuda a Santo Agostinho, pero é un tema que xa se tocou. Interésame máis, antes de pasar a xeración nós, dar unhas pinceladas máis sobre o eco de Pristiliano na cultura galega, sobre todo a partires pois do pensamento romántico, simplemente falando de 4 ou 5 persoas, non? Brillante para salientar de novo, e eu creo que isto é bom, pois a polémica, a eterna polémica pois sobre Pristiliano, e que cando hai polémica histórica sobre unha persoa, eso significa que non é un don ninguén, sen dúbida. É dicir, cando hai opinións enfrontadas, cando hai descalificado, esta mañán escoitábamos aquela reacción tan tremenda de Diego de Cernadas, non? Que por nada quería que Pristiliano fora galego e que se lle entroncara na cultura galega, porque para ele era máis grave a herexía que para ele representaba o pristilianismo que todo o que puidera aportar. A súa figura foi, como decía, sobre todo especialmente exaltada polos románticos galegos. Pareceme importante decilo, historiadores que aquí xa farán as súas precisións científicas, pero eu creo que cando Murguía reivindica a Pristiliano, non sei se era porque a súa historia é a científica ou porque era tan intelixente para saber que Galicia, como todos os povos, para ser dona de seu necesita mitos. E el interesáballe. Imagínome que bastante máis sobre o que dixeran os científicos sobre el, porque tampouco creo que Murguía fora unha persona pretenciosa en cuestións teolóxicas, non? Cando Uxío Romero Pose, outro especialista en gnosticismo e que bueno, as súas opinións sobre Pristiliano son autorizadas, cando di que Murguía non sabía teoloxía, e con toda a seguridade que non, supoño que tampouco pretendería e preocuparíalle moi pouco. Murguía vea en Pristiliano o prototipo do panteón galego, particularmente panteón galego, é dicir, a nosa religiosidade ancestral. E un panteón galego, pois, cristianizado, era cristiano, entonces non veía heterodoxia, sino que veía máis ben encarnación do cristianismo nunha terra. E por iso Murguía cree que o sincretismo pristilianista revive o espírito dos celtas, resucita o druidismo céltico. Saliento isto despois cando me achegue a Otero Pedrallo, pois el, un home fondamente católico, pois non lle importa aceptar este tipo de afirmacións
porque era fondamente católico, no tempo fondamente galego, e ele non encontraba conflito. Postura ben distinta da de Murguía é a de López Ferreiro. López Ferreiro, coñecedor das versións románticas, está en total desacordo con elas. E está en total desacordo, sen dúbida, por un prexuicio básico que, aínda que era máis científico, máis intelectual que Diego Antonio Cernadas, o seu prexuicio básico é se é un herexe, e o único que sabemos del é que é un herexe, pois eu, Coengo, da Catedral de Santiago, non poido defendelo. Entón, este Coengo tampouco di, non é simplemente un prexuicio, é que os testimonios históricos que temos del, pois nos din realmente isto. Entón, el prefire darlle máis valor, máis creto a estes testemunhos de os antigos historiadores, de Orosio, Iracio, etc., e que a unha posible lectura dos seus textos que tampouco pois tería seguramente moito acceso a ele. Para o Coengo compostelán pristiliano está claramente vencellado ao gnosticismo, cousa xa ao longo do século XX profundamente criticada e hoxe, desde logo, absolutamente cuestionada se atendemos aos seus escritos. E como gnóstico, como un seguidor dunha das herexías máis perigosas para a teoloxía cristiana, pois, para López Ferreiro fai o que podía ser a grande apoloxía antipristilianista. Realmente, as verbas máis duras que se escribiron contra Pristiliano, pois atopámola no estudio histórico crítico sobre o pristilianismo de López Ferreiro. Algunhas xa escoitamos aquí: heresiarca de inmundas teorías, execrable dogma, foco de corrupción e pestilencia. Pois realmente, con todos os respetos para López Ferreiro, esas afirmacións non se fan por razóns científicas, sen dúbida, senón por cando un deixa soltar o sentimento e a paixón e eleva a defender algo. Sin embargo, é importante que unha persoa que, sen dúbida, utilizou a obra de López Ferreiro e que o seu significado na cultura galega non é menor, e máis, pois seguramente moitos dos que estamos aquí estaremos de acordo con que é o gran pensador da historia de Galicia, que é Ángel Amor Rival. Ángel Amor Rival, en los principios, los problemas fundamentales de la filosofía y el dogma, aínda, pues, de alguma maneira, sendo tributario desa lectura, e encima pues, ser un colega da clerecía compostelana, sin embargo, a súa postura é moito máis ponderada. En realidade, un pouco espacio lle dedica Ángel Amor Rival a Pristiliano na súa obra, e encima con ese pudor de quen eu do que non sei falo con prudencia, pois faino nunha nota tan longa que precisamente porque é letra pequena e ocupa varias páxinas resultan unhas apreciacións que sen dúbida son para ter en conta, non? En este sentido, Ángel Amor Rival escribiu pouco de Pristiliano, pero desde logo non dixo palabras insensatas. Amor Rival distingue en Pristiliano unha dobre forma de expresión, e eu creo que isto é importante. Ele fala dunha expresión esotérica e dunha expresión exotérica. Hai que vocalizar porque pode sonar o mismo e incluso que non sexa un pouco os filólogos non se vos escapan, pero ademais a mellor enseguida se confunden as palabras. A expresión esotérica sería a expresión pública de doado acceso tanto para os clérigos como para a xente común, e esta sería a que basea os que defenden a súa ortodoxia, incluso nos seus tratados. Aquí non hai cousas raras, non hai herexías, entra
de alguma maneira, dentro da teoloxía, dentro do pensamento, dentro da doctrina católica. En cambio, a lectura, a expresión esotérica, sería esa expresión privada, oculta, reservada a un pequeno grupo de iniciados e que, desgraciadamente, solo coñeceríamos polos concilios anticristianistas. É dicir, aí hai unha lectura, pero que pasa? Que nosotros temos unha versión absolutamente sesgada do tema ou temos mitos, non? Ese druidismo de que os cristianistas, como ainda sigue escribindo hoxe, se retiraban ali a profundidade dos bosques para hacer os seus cultos. Para Morrival, estas dúas expresións non serían dous tipos contrarios de doutrina. Para mí foi moi importante ler isto nun home tan serio como Morrival. Non serían dous tipos contrarios de doutrina ao xeito dos típicos grupos esotéricos, simplemente para un pequeno grupo de iniciados. Entre outras cousas, porque senón o cristianismo non podería chegar a tanta xente. O cristianismo non foron cuestións de pequenas sectas aí de cousas raras, sino que si chegou a moita xente é porque, aínda que había esa doble lectura por niveis, como solía facer o gnosticismo, sin embargo, como decía, para Morrival non habría dous tipos contrarios de doutrina, senón variantes da mesma. Desta maneira, a Morrival defendería, como iso defendemos realmente, a ortodoxia de Pristiliano. Leo literalmente a Morrival. No comienza Pristiliano y los suyos por oponer su doctrina a la doctrina católica como sistema de sistema. Non falando de doctrina. Outra cuestión é a lectura social o que foi ocasionando como movimento social Pristiliano e Pristilianismo. No comienza Pristiliano y los suyos por oponer su doctrina a la doctrina católica como sistema a sistema, sino que pretende descubrir dentro del sistema ortodoxo los medios de llegar a sus asertos con solo trasponer los límites de la letra y llegar al valor trascendente que encierra el simbolismo de los dos. Unha frase un pouco complexa, como o estilo típico de escribir de Morrival, pero ten moito que ver con un dos seus tratados nos que el reivindica os apócrifos non como unha doctrina oposta á literatura canónica, sino de que maneira os apócrifos nos permiten profundizar na mensaxe cristiana que tamén está nos evangelios canónicos. Creo que é unha lectura sumamente interesante. Esta maneira de querer contrapoñer evangelios apócrifos e evangelios canónicos, a min creo que non me parece fiel a realidade. Se acaso serán complementarios. E eu creo que esta é a lectura que fai a Morrival en Pristiliano. É dicir, ele é capaz de intentar afondar no simbolismo profundo do cristianismo. Un simbolismo que encerra unhas riquezas que ao mellor poden conectar con máis culturas que a cultura típicamente mediterránea ou incluso que a tradición xudía. Ben, pois esta pincelada sobre Morrival e unha máis sobre un dos textos tamén máis coñecidos sobre Pristiliano, ainda que a veces non se fai moita referencia a él, que é un estudio realmente documentado e serio, se un o volve a ler ve que é así, pode estar de acordo ou non, pero ve que é así, que é o estudio de Paulino Pérez Casado na revista Logos, unha revista absolutamente fundamental na historia da cultura galega moderna, é unha revista feita en galego e feita, sin embargo, nos círculos religiosos. De feito, todos os homes de nós manifestaron con esa generosidade de sempre que non tiña ningún tipo de prexuicio e por eso en Logos non só escribiu abondosamente Otero e Risco, sino que Castelao lles fixo as capitales para os seus artigos e a súa portada, etc. Eles sabían que de alguma maneira calquer publicación que este traballando polo galego, pola cultura, pola historia de Galicia merecía
o apoio dos galeguistas, aínda que non estuveran completamente de acordo nas opinións, nin falta que facía. Paulino Pedret Casado veremos como a súa lectura non é a lectura de Otero Pedrallo, por suposto non é a lectura sobre Pristiliano, non é a lectura de Otero Pedrallo, por suposto non é a lectura de Castelao, pero é que nin siquera a do grandísimo, respetadísimo mestre que morreu xustamente cando nacía a revista Logos, que era Amor Rival. Pedret Casado, desvencellándose tamén da lectura romántica, que é unha postura moi semellante a de López Ferreiro, concluye afirmando que o pristilianismo non foi para a nosa terra unha floración do noso espírito e ninguén poido probar a súa conexión coa nosa alma racial. Mais aínda, a súa arela de separarse da Igrexa visible é contraria ao noso sentimento profundo de humanidade e fraternidade universal. Evidentemente, de maneira máis elegante que López Ferreiro ou que Cernadas, pois está dicindo prácticamente o mesmo, é dicir, Pristiliano é unha persoa allea. Pedret Casado critica o herexiarca e o influxo do pristilianismo na sociedade galega do século IV, polas súas doutrinas gnósticas, as súas posturas sectarias, e precisamente dicindo algo moi típico deste tipo de lectura. O carácter da sociedade segreda que o pristilianismo sempre tivo, estou lendo literalmente un texto de Pedret Casado, o carácter da sociedade segreda que o pristilianismo sempre tivo para confiar os seus iniciados, cousas que os demais fieis non debían saber, e a súa arela de formar conventículos separados da autoridade eclesiástica a que desobedecía era oposta ao espírito que Xesús inculcou nos que queiran vivir, nos que queiran ser verdadeiros homens. Invito-vos a que contrapoñades esta afirmación coas afirmacións que agora vou a decir de Otero e Castelao. En calquera caso, son afirmacións que reflicten xeitos de pensar, como decía, encontrados, diferentes, pero si Paulino Pedret Casado se dedica a estudiar e botar tempo, hai unha cantidade aí de documentación, encima documentación de dentro e de fora, cousas publicadas en Alemania. Si el se preocupa de facer eso é porque a figura de Pristiliano era para el importante. Todas estas afirmacións reflicten, decía, xeitos de pensar sobre este teólogo considerado creador dun cristianismo galego xenial e para outros sería o gran herexe da historia de Galicia e que en calquera caso, e este a tese que eu quero seguir defendendo, sobre todo co pensamento dos homes de nós, en calquera caso, se a persoa e a doutrina de Pristiliano acadou un eco tan grande na Galiza do século IV, V, VI, foi reivindicado séculos despois, seguramente esta repercusión, diríamos, casi mitolóxica, non? Está expresando que as súas palabras, a súa referencia, o seu pensamento, tocaba resortes fundamentais do subconsciente galego. Algo, de calquera maneira, este un de acorde, e por aí sí que teremos que seguir investigando, algo había aí que estaba tocando realmente a concepción religiosa do povo galego, estando de acordo ou non coas afirmacións rotundas dos homes de nós de que de alguna maneira calquera galego é dun xeito ou de outro pristilianista. Isto foi o que sentiron os homes das xeracións, unha xeración que valorou sobranceiramente a personalidade de Pristiliano e o seu legado para Galicia e os galegos. Mesmo, e isto pareceme moi importante, mesmo a pesar de que a meirande parte dos seus membros, sobre todo, pois, como sabedes, Otero, Risco e Cuevillas, a meirande parte dos seus membros, destes membros fundamentais, Castelao tamén, pero non tan ortodoxo católico como estes tres que acabo de nombrar, son fundamentalmente católicos, non teñen reparo en poñer entre paréntesis, sobre todo Otero,
a súa presunta ou real herexía, non discuten, tampouco están convencidos, para non deixar de salientar o importante papel na historia galega. Pero vexamos logo o pensamento dos tres persoeiros os máis salientados dela. En primeiro lugar, Otero Pedraio. Otero Pedraio, como todos sabemos, era un home fonde fielmente católico, tivo as súas honras fúnebres solemnísimas na catedral. Ten a Pristiliano como un dos galegos que máis admiración suscita nele, pese a morrer como un herexe, cousa que don Ramón non esquece, e semella acatar a sentencia eclesiástica. Di Otero: non pretendemos acentuar en Pristiliano unha superior piedade, nin lamentar o desorbitado da súa doutrina. A ecumenicidade de Roma era necesaria e salvadora. Pero, enseguida, no seu capítulo de ensaio histórico sobre a cultura galega, ademais de cuestionar, con esa humildade dos sabios, pero cuestiona, a correcta utilización dos textos recén publicados, recén descubertos, e confirmando afirmacións máis actuais, non se priva de decir que a morte de Pristiliano e os seus amigos foi máis a de un grupo de rebeldes ante o Estado que a de un rebelde religioso. E que diga isto Otero, que digamos o elemento máis configurador do seu papel non foi precisamente a política, ese papel lle tocaba e caía máis a Castelao, pero tamén é unha afirmación absolutamente rotunda de un home tan respetado como Otero. Non foi un rebelde religioso, sino un rebelde ante o Estado. El dirá, herexe, quizás, pero ante todo, máis ben un rebelde. E por iso Otero considera a Pristiliano, en primeiro lugar, como un verdadeiro mártir galego. Leemos un texto fermoso. Sempre que atopamos un libro ou un álbum con fotografías da Porta Negra de Tréveris, non podemos nós, os galegos, evitar un movimento de saudade para aqueles mortos simbólicos. Esta expresión me parece das máis definitivas e de feito será retomada por Castelao. Un daqueles mortos simbólicos. A Porta Negra aparece manchada con pingueiras de sangue galego. Un novo xénero de mártires xorde coa morte de Pristiliano e, coa consideración debida aos mártires, os corpos degolados foron rapidamente transportados a España e nela tiveron magníficos funerais. Como sempre, o castigo fracasou. Todos os castigos dos mártires fracasan precisamente porque os convirten neso. Así pois, para Otero, Pristiliano é en primeiro lugar un mártir simbólico. E por iso, precisamente por iso, tanto ou máis que pola súa doutrina, a súa memoria perviviu na xente en forma dun verdadeiro movimento popular. Cito de novo: unha herexía circunstancial non duraría visiblemente desde o último tercio do século IV ata mediados do século VI. Quen sería capaz de dicir cal sexa na alma profunda do povo o último sinal de Pristiliano? E outra destas frases rotundas de don Ramón: volveu vencido, que non destruído, asumirse na paz originaria, na esencia dese sentido religioso do povo que os anatemas dos bispos non puideron aclarar. Otero cualifica a Pristiliano, en segundo lugar, de ser a figura non só un mártir, sino a figura máis senlleira da historia galega. Exactamente, a frase de Otero di, a máis poderosa individualidade da historia de Galicia. Cito textualmente: a maior se cadra que Galicia xerou e probablemente máis impresionante polo seu equívoco iniquo. Pero, para Otero, Pristiliano non é só este mártir galego, esta poderosa individualidade, sino el, respetando a sentencia religiosa, sin embargo, insiste en afirmar que Pristiliano foi un bo cristiano. E estes son os argumentos que dá Otero para afirmar que Pristiliano foi un bo cristiano. Na íntima, leo textualmente, na íntima conciencia galega, aínda na máis católica, non pode formularse unha acusación absoluta contra Pristiliano. Foi un cristián, tiña amor a Cristo, buscou o amparo dos poderes instituídos da Igrexa, buscou cando foi atacado
que sentía a súa igrexa, con todo crítico que fora dentro do sistema. Non hai na vida e na súa obra algo que sexa abondo para a súa xustificación? Para Otero, Pristiliano é un cristián e a súa vida, a súa orientación, incluso esa que chamaríamos hoxe, pois, estirando a expresión, verdad? A súa opción de clase, de aristócrata, a home que quixo camiñar co pobo chan, está manifestando para Otero o xenuíno espírito de Xesucristo. Pero máis aínda, seguindo nesta línea, Otero chama a Pristiliano o primeiro teólogo galego, literalmente. E precisamente nun tempo no que o viño da teoloxía le vedaba de maneira apaixoante nas almas. Un teólogo de Otero abrasado pola paixón teolóxica que é a antítesis do conformismo intelectual. Un teólogo, para Otero, irrepetible escola, máis ou menos brillante. É interesante este inciso que fai sobre a teoloxía galega Otero no ensaio sobre a cultura galega, porque el salienta, aproveita esta ocasión para salientar e laiarse profundamente da pobreza da teoloxía galega e a teoloxía española. Sen dúbida, chamades a Unamuno, veredes aí un paralelismo fácil de atopar. E o di cunhas verbas que vou a ler tamén que manifesta esta sensibilidade excepcional dun home para algo do que non era especialista, pero sabe decir as palabras precisas. É mágoa que a Universidade Española suspendese as cátedras de teoloxía, está falando na República Española, e que esta ciencia entre nós leve unha vida tan apegada á letra, precisamente por salir da canle, do cauce, da unha universidade civil no que o pensamento está chamado a ser crítico. Outra cousa é que se convirta moitas veces en seguidista e lacayo do poder. Entón, di el, que pena que a teoloxía desapareza da universidade e entonces simplemente no círculo pechado dos centros da Igrexa sexa unha teoloxía apegada á letra demais, apegada ao principio da autoridade, que, se pode vencer unha crise temporalmente, porque todo está moi claro, acabará por matar esa especie de emoción que anima toda a obra vital do espírito. De outra maneira, a Facultade Teolóxica Galega tería resolto o íntimo problema pristinanista. Pareceme unha apreciación moi importante que vos deixo aquí para ter como un cuestionamento no que as palabras de Otero ao mellor poderían ter un gran valor para a actualidade. As palabras de Otero é unha persona formada, pois, a teoloxía que leería era, pois, fundamentalmente a teoloxía escolástica e leería posiblemente como Unamuno algo da teoloxía protestante e sobre todo a teoloxía liberal, máis crítica, que apuntaba a camiños novos, pero en calquer caso isto é expresión desa posición tan coñecida de Otero, a súa posición entre o racionalismo escolástico ríxidamente estructurado e o antidogmatismo galego. Justamente vedes o oposto do pensamento do seu colega na revista Logos, que era Paulino Pedret Casado. Un espírito chamado a ser libre, é dicir, Otero seguramente ve aí unha pena que non nos deixara un gran libro sobre Pristiliano, que sería sumamente interesante. Por que prende na alma galego o pensamento de Pristiliano? Porque o galego é profundamente antidogmático, é a sabiduría de Deus é bo e o demo non é malo, que non significa pois un seguidismo do maniqueísmo. Eu creo que é algo xenuíno de aquí, non necesitamos ir ao maniqueísmo. Pristiliano é, pois, para Otero unha figura sinceramente cristián que quixo adaptar a Galiza, literalmente, e Occidente a unha forma de cristianismo máis próximo do vello sentimento celta do mundo e ultramundo, sendo creador dun movimento de adaptación da religiosidade céltica ao mundo católico e non un ensaio de doutrinas extrañas. Se non é vero, é venetrón. Sen dúbida, decir, habrá que cuestionarlle, bueno, sí. Pero estas intuicións me parece que exixen seguir camiñando por esta área.
atraído como estaba de modo inevitable pola poderosa tradición dos druidas. Otero apunta, solamente apuntar, porque sabedes que o ensaio histórico sobre a cultura galega é un libro curto e, por tanto, son pinceladas. De todas maneiras, sobre Pristiliano un capítulo inteiro e isto permite dicir cousas, pero pouco. El apunta a formación druídica de Pristiliano, e el a seguir di unha formación celta, galega, que o tería iniciado, supoño que o dirá con discreción nas artes máxicas, porque Otero tamén sabe, pois que bueno, pois, Pristiliano foi condenado non por heresiarca, sino por maleficio, por practicar as artes máxicas que tanta mala prensa tuveron sempre no pensamento oficial da Iglesia. Ademais, para don Ramón resulta evidente que o pristilianismo é un intento de traer unha maneira oriental, de entender o cristianismo. El incluso utiliza a maneira gnóstica, pero el o fai como interrogante. Hasta que punto esta literatura simbolística dos pristilianistas, cito literalmente Otero, contiña un reflexo máis ou menos incerto do espírito galego. É posible e casi certo que a fermosa e harmoniosa, esa visión do gnosticismo, a fermosa e harmoniosa a estética, doctrina dos eóns, debía ser simpática, a inteligencia sintetizadora e panteísta, a imaginación creadora. Con razón, don Ramón decía no leito de morte, que o outro día o recordaba o profesor López Pereira, que o comentábamos na mesa, as últimas palabras que veu un ministro de Franco, por favor, pues, salven o grego, non? Que o grego non desapareza do ensino, porque se nos desapareza o grego non vamos a podernos achegar a toda esa literatura. Sen dúbida, para don Ramón, a doutrina pristilianista está recollida, cito tamén literalmente, na sombra do bosque da psicología galega, ata o punto de que chegou a ser crenza corrente que un galego debía ser, polo menos, un pouco pristilianista. Unha reflexión marxinal, xa casi para rematar con Otero, que non deixa de ser interesante, atinxe a súa lectura do público femenino que era o público mayoritario de Pristiliano, como por outra parte o público mayoritario de calquera iglesia, de calquera cura, se desaparecen as mulleres e homes nas iglesias quedan poucos. Pero fai unha lectura particular do público maiormente femenino que seguía Pristiliano, e Otero precisa que non se trata dunha atracción erótica, non é que fora aquel un Adonis que seducía, ainda que falaba, e a prestancia era alto, non sei que e tal, non? De feito, pois, el tiña presente que se ten falado dos cultos orxiásticos dos grupos pristilianistas. Sin embargo, para don Ramón, máis ben, leo literalmente, aquelas matronas que seguían a Pristiliano eran occidentais, celtas, proviñan de razas fortes, non decadentes, por contraposición a decadencia romana, non? Nas que a muller se atopa máis preto da alma ancestral eterna, esta concepción de Otero. Particularmente entre os celtas a muller tiña unha particular significación manifestada nas sacerdotisas de Armórica, cuyas voces eran a afirmación dun poder humano sobre as olas e as costas inhóspitas antes que a cruz coroase o severo enigma dos promontorios. Estilo retórico de Otero. O símbolo da serpente sería coñecido atributo deses cultos femeninos que reinou en Galicia, como estudiou Cuevillas, como todos coñecemos. Conclúe Otero: se o que hai de primitivo, ancestral, nunha cultura se refuxia nas mulleres, espírito ese materno, por que non considerar as discípulas de Pristiliano ardentes sacerdotisas de antigos cultos escudos para nós? En definitiva, para Otero, Pristiliano e o pristilianismo ofrécenos dous temas esenciais. O primeiro, unha caracterización psicolóxica ou antropolóxica, se se quere, que pon de relevo algunhas determinantes esencias do carácter galego. E, en segundo lugar, unha literatura
pois, como xa escoitamos esta mañá, os escritos pristilianistas son a primeira expresión literaria do espírito galego. A través de Pristiliano, Galicia falou por primeira vez de Otero en medieval, en latín medieval, teolóxico, místico, apaixoado. E Otero fai unha relación precisamente entre este primeiro latín místico que el chama, sobre todo dos signos pristilianistas, coa primeira poesía galego-portuguesa. En ambos latexaría o pulo creador dos celtas e o gran rumor panteísta suxurado. En conclusión, podemos decir que Otero Pedrallo atrae fondamente Pristiliano como un verdadeiro símbolo da identidade religiosa e cultural dos galegos que quixo expresar teolóxicamente o espírito galego e fixo un intento creador dun cristianismo enraizado na terra galega, unha gran figura arquetipo da alma galega. E por iso é para Otero, como decía ao comezo, un morto simbólico. Un morto simbólico tamén como símbolo contra o centralismo uniformante que lle queren negar aos galegos a súa identidade diferente, a identidade que vai máis aló da realidade política e cultural, unha identidade. Risco e Castelao son os outros dous grandes persoeiros da xeración Nós que tamén se achegaron á figura de Pristiliano, pero, como se sabe, non coa extensión e co coñecimento de Otero. De feito, Risco faino, sobre todo, con algunha pequena referencia, igual que Otero, as referencias a Pristiliano fora do ensaio sobre a cultura galega son pequenas noutros lugares, no Espello na Será, en algún dos artigos, pero realmente aquí está o seu pensamento. E o de Risco está na historia de Galicia. Como é sabido, Vicente Risco na historia de Galicia sitúa a Pristiliano como o que máis se sinala nas perturbacións religiosas de Galicia do seu tempo. Sitúa a Pristiliano perto de Marcos de Menfis, un exipcio maniqueo, un dos grandes discípulos de Valentín, a maior figura do gnosticismo. E este Marcos lle atribúe Risco a fundación do que chama secta abstinente dos agapetas, que, investigando un poquinho sobre isto realmente que relevancia tuveron, pois, que se fa referencia a unha muller de origen exipcio que se chamaba Agapé e formaría, bueno, pois, unha das moitas sectas rigoristas, abstinentes. Na concepción de Risco, este pensamento chegaría hasta aquí, hasta Galicia, e mesturado co gnosticismo que viña tamén de Oriente, enseguida atopou eco particular en Pristiliano, que se convertiría no líder do que el chama esta secta de abstinentes. Para Risco, Pristiliano é, en primeiro lugar, un asceta que ataca a conduta licenciosa dos clérigos, home de verba brillante, seductora, que atraíu a nobles e plebeyos, sobre todo as mulleres, que se entregaban a súa guía espiritual e as que lles poñía nomes místicos, bálsamo, tesouro, pero moi interesante que Risco dá a entender que a súa relación coas mulleres era algo máis que poñerlles nomes máis ou menos chusqueiros e ocurrentes, ou darlles máis ou menos consellos, sino que a súa relación e a razón pola que foi medrando a súa presencia no mundo femenino religioso galego foi por promocionalas, as tesis de Chao van por aí, por promocionalas nas comunidades, incluso permitindolles acceder ao título de doctor e, por suposto, pois, con capacidade de predicar e celebrar os misterios, cousas, como se sabe, expresamente condenadas no Concilio de Zaragoza. Tras facer un relato histórico de Pristiliano, o que non vamos, xa, do que se trata en parte aquí estes días, os seus procesos, a súa tráxica morte, Risco achégase aos escritos e doutrinas pristilianistas, refire as posturas dos que o consideran ortodoxo, a coñecida postura
de Baúte, dos que o consideran heterodoxo, cualificando de gnóstico, maniqueo, licencioso e mago. E a continuación fala do pristilianismo despois de Pristiliano, e aquí onde el sitúa claramente a súa postura, considerándoa, contrariamente á postura de Otero, Risco considera o pristilianismo como unha seita condenada xustamente pola Igrexa, polas súas doctrinas e a súa práctica. Nada que ver logo en Risco coa postura de Otero Pedrallo, para nada, para Risco, para Pristiliano, para Risco é un mártir simbólico que merece a pena reivindicar, pero posiblemente teña isto que ver coa circunstancia ben distinta en que se publicou o ensaio histórico sobre a cultura galega e en que se publicou a Historia de Galicia. O ensaio histórico sobre a cultura galega publicouse no 33, en plena efervescencia liberal da República, e en cambio a Historia de Galicia de Otero se publicou a comenzos dos anos 50, no ano 52, en plena efervescencia rigorista do nacional-catolicismo franquista e despois da tremenda viraxe ou evolución nunha liña que non cadraba coa que el tivera cando formaba parte dos círculos galeguistas, o viraxe ideolóxico de Risco. Por iso, contrariamente ao seu grandísimo amigo Otero, Risco conclúe: casi todas estas cousas, do que referiu das doctrinas e das prácticas pristilianistas, repetindo o que chegara esa tradición, que chegara sobre todo os concilios, casi todas estas cousas responden, di Risco, máis ou menos, leo como escribe el en castelán, casi todas estas cosas responden máis ou menos a ideas del gnosticismo oriental. Pretender observar supervivencias célticas en el pristilianismo es fantasía sin fundamento. Incluso los ritos en los montes de que habla el Concilio de Zaragoza y San Martín de Umiense no tienen probablemente nada que ver con el pristilianismo. Posiblemente, si Risco escribira a súa Historia de Galicia nos anos 30, posible que nos ofrecera outra lectura do pristilianismo. É posible, como pode que non, porque unha das autorreferencias do mismo Rico é que ele era, en materia religiosa, era hiperortodoxo. Entonces, supoño que o de Roma locuta causa finita, o tomaría o pé da letra. Pero, por outra banda, eu sempre me teño preguntado con este conocimento enciclopédico, que non era menos enciclopédico en Risco que en Otero, si Risco escribira noutras circunstancias, é posible que nos hubiera deixado algunhas ideas xeniais sobre Pristiliano. Eu digo ideas, aparte do que se descubra científicamente na historia, ideas que nos valeran hoxe para chegar a donde os datos non nos aportan, pero en realidad as conclusións de Risco son estas conclusións tradicionais. E remato con Castelao. Castelao, aínda máis que Otero, ten, como todos sabemos, unha postura de clara defensa de Pristiliano e saliento como símbolo, un dos símbolos meirandes de Galicia. Un mártir injustamente perseguido, unha especie rebelde que expresa, de alguma maneira, a xenuína heterodoxia galeguista, a Banlalez, teríamos que decir, non? Pero ese espírito profundamente religioso, pero ao mesmo tempo profundamente heterodoxo. E por iso, como é ben sabido, cartel do simposio, na procesión solemne que el chama a Santa Compaña dos Inmortais Galegos, que fai en Alba de Gloria, por certo, non sabedes, o último discurso público de Castelao no Día da Patria Galega do ano 48, na información por menos que eu teño, correxídeme se me equivoco, sitúa a cabeza do cortexo pristiliano seguido dunha multitude, casi parece apocalipse, unha multitude de seguidores. Sabedes que as claves simbólicas do apocalipse, cando están falando de miles, están inmensas, o sea, todo o mundo, non? Casi unha maneira de decir, detrás daquel morto simbólico imos todos os galegos.
A frente de todos vai Pristiliano, herexarca decapitado, levando a súa propia cabeira nunha arqueta de marfín e afincándose nun longo caxato, non un caxato calquera, senón que remata coa fouce dos druidas a modo de báculo episcopal. Siguen a Pristiliano moitos adeptos, varóns e mulleres. E sempre en Galiza atopamos as máis sentidas verbas de Castelao sobre este mártir simbólico. E é moi importante que sexa precisamente aí, en sempre en Galiza, e non unha das súas historias ou contos ou non sei que. Nun parágrafo de verbo apaixoado do libro primeiro, no que Castelao, é moi importante o contexto, Castelao fai unha profesión de fe na que quere ser intuición das glorias futuras, manifesta crer e confiar no poder máxico da terra. Realmente son textos moi cortos os de Castelao, pero non teñen desperdicio ninguna das expresións. Nesta profesión de fe no que manifesta creer no poder máxico da terra e no porvir presentido a través desa fe, fai unha fervorosa defensa de Pristiliano a quen cualifica de reformador esgrebio teólogo. Este é o texto. O seu sangue foi xerme da reforma católica do libre pensamento. Galiza abrazou o cristianismo de Pristiliano durante máis de 100 anos e aínda hoxe bule no fondo da alma galega. Pero a conciencia mística de Galiza deixouse vencer pola intransixencia ibera e agora nin tan siquera sabemos onde repousan as cinzas denantes veneradas do esgrebio teólogo e xa non temos azos para reivindicarnos a súa memoria. Mais adiante volve Castelao sobre este esgrebio mártir galego que cualifica de figura extraordinaria, de mártir da intolerancia brutal, dicindo que foi perseguido por enxertar, ao estilo do que di Otero, por enxertar na doutrina católica o sentimento panteísta do seu país natal e a liberalidade moral dos seus coterráneos. O axusticiamento martirial de Pristiliano sería para Castelao debido a ser unha víctima máis, como todos os mártires da historia galega, pois, no caso de Pristiliano, de loitas teolóxicas do seu tempo, pero sobre todo da inquina de bispos españois, non galegos, que, sen dúbida, detrás desa inquina, como ten estudiado e escrito Pepe Chao, había un conxunto de elementos que tiñan pouco que ver con cuestións de tipo heterodoxia e máis con cuestións de poder social, poder político. Castelao deixa caer neste momento a ironía que estaría na posibilidade de que os venerados osos do apóstolo en Santiago pois foran os osos do venerado mártir galego. E eu creo que a maneira como di, a mí me parece moito máis decisivo que algo que oín estes días. A Castelao seguro que lle importa un cuerno de quen sexan os osos, non, nin era arqueólogo nin preocupaba moito o tema, era exactamente igual. El sabía que de Santiago casi imposible, pero que sexan de Pristiliano, ni idea, ni se vai a descubrir nunca, por moito que se ali se aplique nin carbono 14, nin nada. Pero é que el lle dá exactamente igual, como a mí me dá exactamente igual. A mí o que me interesa é o símbolo. Ese símbolo inxertado en todo o espírito do camiño, ese símbolo de identidade galega. E a mí, xa decía ao comenzo, é o que máis me interesa da visión que os homes de nós dan sobre Pristiliano. Pristiliano é, ante todo, un símbolo. E en Galiza necesitamos símbolos, como todos os povos, para ter unha identidade de nación. Ainda fai Castelao, nas breves palabras de sempre en Galiza, referencia que a súa doctrina, lonxe de desaparecer da memoria popular, enxendrou unha igrexa separada, onde se cobixaron todos os galegos. Separada, non por heterodoxia, non sei que, sino separada do centralismo uniformador de Roma. Ese era o problema que tiña Castelao coa igrexa. Nos meus estudios sobre Castelao e Xeración Nós
reivindicaban a figura de Castelao como un crente cristiano, pero un crente pues, libre. Lo que non podía tolerar era esta iglesia esmagadora, sobre todo a nivel ideolóxico, do espírito dos galegos, uniformador. O pristilenismo botou raíces tan fondas na alma mística de Galicia que, a pesares das pauliñas dos gregos, o noso pobo aldeán sigue sendo heterodoxo. Desta maneira, o pristilenismo chegou a ser para Galiza non só un xeito de particularidade, senón tamén de identidade galega e aínda de unidade religiosa. Unhas últimas palabras de Castelao, no sentido de que, abondando no que veño dicindo, de que el non fai unha reivindicación da doctrina de Pristiliano como exaltación dunha línea herética a nivel teolóxico, sino en relación, como decía, coa identidade galega. Hai unhas verbas nunha das súas cartas que non teñen desperdicios, unha maravilla, falando dun discurso para o Día de Galiza, no que pensaba falar de Pristiliano, unha carta a Emilio Pita, que di: non creo que sexa ben incorrer en herexías, pero andar polas beiras de herexía é sempre un gran prazer. Pois xapó para Castelao e para os homes de nós. Gracias.